veñen cansas da longa viaxe que fixeron desde África, onde estiveran poñéndose ben gordiñas para agora facer o niño, poñer os ovos e criar os seus proxénitos. Hai 50 anos aproximadamente chegou unha parella delas àquela aldea chamada Valdecames, unha aldea como casi todas as de Galicia, con casas de pedra e rodeada de árboles, castiñeiros, carballos, sobreiras e con moitas fontes. Dentro da aldea había tres: a fonte de enriba, a de baixo e a da Preguiza. Chamábase así porque só botaba auga no outono, cando eran máis abundantes as chuvias. O Anduriño e a Anduriña, eses eran os nomes da parella, chegaron a Valdecames polo mes de marzo. Viñan desfeitos, pero axiña comenzaron a voar ao redor da aldea para ver se atopaban un niño do ano anterior. Aquela aldea tan verde e con tanta auga gustaballes moito. Mira, Anduriño, ali é, naquela portada grande. Ten razón, Anduriña, deuse con ser vos ollos. A portada grande correspondía á casa de Bieito e Carmiña. Casaran había 5 anos, pero ainda non tiñan fillos. Traballaban os dous nas terras que herdaran dos seus devanceiros, e a casa na que vivían xa fora dos avós de Bieito. Témonos que dar presa en arraixar o niño, meu paixarín, que os ovos están a punto. Sí, mira, naquela vaguada entre as dúas fontes, vexo a terra adecuada. Entre os dous, poucas viaxes teremos que facer. Aquela parella ia e viña, amasando a terra con chuspa e facía boliñas que colocaban no niño perfectamente, coa sabiduría do instinto. Pronto, entre os dous, reconstruíron o seu fogar. A Anduriña puxo os ovos e deitouse enriba deles para lle dar calor. Así estivo varios días, e na súa laguna tivo tempo de observar as cousas de arredor. Ai, Anduriño, esta casa non está como antes. Pois creo que ten razón, porque eu só vexo a Bieito. Era o que lle pasaría a Carmiña. Ao cabo dos días, foronse enterando. O Bieito e a Carmiña rifaran, xa rifaran máis veces, pero esta se coñece que foi máis forte. Había unha temporada, desde que se abriu o boto de caza, que a Carmiña estaba cansa do que facía o seu home, e dixo-llo: mira, Bieito, isto non che pode seguir así. E logo, que hai de novo? Non, novo non é nada, porque ocorre o mesmo todos os anos. Pero, muller, que che pasa? Pois pásame que eu durante a semana vou traballar contigo, e cando chegamos a casa, ti colles o xerro do viño cun cacho de pan de queixo ou chourizo e vas a bodega a tomalo fresco, ya para orar con que te atopes. E mentras, eu fago as camas, barro, ou a fonte de baixo a por auga, porque dis que está máis fresca, e fago xantar. E cando ti te deitas a dormir a sesta, eu lle teño que fregar. Ai, Carmiña, eses son traballos de mulleres. Dirás que son traballos de mulas. E que queres que faga? Eu iso non o sei facer. Iso non o sabes facer, pero digo eu que o domingo será domingo para os dous. E logo, para ti non hai domingo. Eu vexo que te pos ben guapa para ir á misa con Exía e a Manuela. Sí, vou á misa, pero deixo as camas feitas e despois non me fai ninguén o xantar. E a miña diversión, o rematar, é zurcirte os calcetís e remendarche a roupa que rompiche durante a semana. E ti vaste de caza e despois merendar cos amigos a bodega coas tantas. Non vou deixar de cazar, que sabes que me gusta moito. O mesmo che gustaría antes de casarte, e ben que me levabas a pasear pola Alameda onde andaban todas as demais parellas. Recordas cantos biquiños me deches? Ai, como boto de menos aqueles tempos que me facías tantos mimiños e o gallego co que me falabas. Muller, éramos noivos. Sí, éramos noivos. Agora, ímonos convertir en extraños, porque como non cambies, mañá mesmo marcho para a casa dos meus pais, porque creo que nunca debí sair. Pois, se pensas que nunca debiches sair, podes seguir ir agora mismo. E foise. E os poucos días, Andoriña e Andoriño fixáronse no Bieito. Eu penso que este home vai acabar mal, dixo Andoriño. Sí, respondeu Andoriña, vai todo roto, coa cabeza gacha, e seguro que non volveu comer quente. Mira que foi tonto. Por ver que podía estar coa súa muller, todo por non querer compartir os traballos con ela, como eu fago contigo. Anda, miña paixariña, ponte debaixo das miñas sas e arriba un piquiño que quero darche calorcillo. Sí, meu Andoriño, canto te quero, non hai nada mellor que estar ao teu lado. A Carmiña na casa dos seus pais estaba ben, pero lembrábase do seu Bieito. Ben pensado e a pesar dos seus defectos gustáballe moito. Non era moi alto, pero estaba forte, coas meixelas coloradas e sempre co pelo curtiño.
Gustáballe como ulía a erva seca ou a millo recén colleitado. E tamén lle agradaba cando el collía o acordeón e tocaba mentras ela facía a cea. O Bieito ía de mal en peor. Un día quedouse sentado na pedra que había cerca da portada pensativo e sentarse conta foronse os ollos para aquela parella de paxariños que vivía feliz e daba alegría cos seus trinos. Pensou na Carmiña. Ainda era a moza máis guapa da aldea, con aquela cinturiña que parecía que se ia romper, a súa pel clara e aquela trenza negra, pero do que máis se acordaba era do sorriso de Carmiña. Que muller máis alegre! Cada vez que ría con aqueles dentes tan brancos, daba ganas de bicar. E de repente, puxos a correr como un tolo. Non irá facer unha tolería, dixeron un tempo as anduriñas. Bieito non deixou de correr ata que chegou á casa dos seus solos, que vivían na aldea do lado. Carmiña, Carmiña, ai Carmiña, berraba Bieito. A Carmiña, que estaba dentro aindo, puxose moi leda e o oíra o do seu home, pero saiu con parsimonia, como que non quera cousa. Que queres, ó? Sei que se che acabaron as camisas limpas. Pois sí, as camisas, os pantalóns, os calcetís, pero non veño por iso, teño que enseñarche unha cousa. A Carmiña acompañou a Bieito e levou ata a súa portada. Mira, díxolle señalando o libro das andoriñas. Que queres que mire? Eu non vexo nada do outro mundo. Mira para as andoriñas. Xa as vexo, pero son as de sempre. Tes razón, son as de sempre, pero ainda que as vía sempre non me fixeran elas como agora. Elas fan un niño xuntas, quentan os ovos, te alegran os pilliños. Están tan felices, mira como trinan. O Bieito aprendera unha boa lección e a Carmiña estaba deseando volver con ele. Deronse unha aperta e un biquini. E as andoriñas, que os estaban mirando, sorriron a súa maneira. E os máis curiosos quero que saibades que tiveron 3 fillas e un fillo, que puideron con moitos esforzos mandar á cidade para que estudiaran. Casaron tamén e deron 5 netos, que os poñen moi ledos cando chegan as vacacións e van pasadas con eles. A Carmiña e o Bieito xa están moi velliños, e cando fai co tempo gústalle sentarse na solaina da súa casa. Pero sempre lle piden aos fillos ou aos netos que lle poñan nas cadeiras onde poidan ver ben as andoriñas.